O número de alumnos matriculados nas universidades públicas da nosa comunidade reduciuse drasticamente nos últimos anos. Sen embargo, a Xunta de Galicia apoiou recentemente o proxecto impulsado por Abanca da creación da Universidade Intercontinental da Empresa. Tras esta decisión da Administración Autonómica, púxose en marcha este colectivo. Os representantes da Plataforma Galega en Defensa da Universidade Pública concentráronse esta mañá no campus de Pontevedra para defender a igualdade de oportunidades e mostrar o seu rexeitamento a este proxecto. Creemos que o que non se pode facer é permitir que se cree unha universidade privada cando se están reducindo as carreiras e os graos e os mestrados da pública. Incluso cando se crea algo na pública exixen que se eliminen alumnos ou graos dos que existen. Tendo unhas medidas ou unhas regras dese tipo non ten ningún sentido que se permita a creación dunha universidade privada que vai ir a gañar diñeiro. Os representantes da Plataforma Galega en Defensa da Universidade Pública aseguran que esta universidade privada presenta un catálogo de titulacións reiterativo e que non complementa, por tanto, a oferta académica actual. Xa incluso na súa orixe está máis ben que a Escola de Negocios que tiñan as caixas de aforros, por exemplo, con a Universidade de Vigo, non complementa en absoluto. Todo o campo da administración e da empresa económica está máis que cuberto na universidade pública, e supoño que outros temas que queren coller, como a ciberseguridade e ese tipo de cuestións, tamén están hoxe cubertas pola universidade pública. Entón non se precisan, é dicir, non son carreiras as que se van poñer que non existan na universidade pública, xa existen. A pesar desta oposición, o Consello Galego de Universidades xa emitiu un informe favorable ao anteproxecto da Universidade Intercontinental da Empresa, unha institución que contaría inicialmente con 4 grados, 4 másteres e 2 programas de doutorado, e que tería sede en Santiago de Compostela, aínda que os seus campus instalaríanse en A Coruña e en Vigo. De facerse realidade, a universidade privada comezaría a súa actividade no curso 2021-2022. A historia é ben sinxela, pública e galega.